Os casos activos por COVID disparáronse nos últimos días nos concellos de Vilagarcía, Cambados, Vilanova e a Illa, un aumento que leva os Sergas a situar aos 4 municipios no nivel alto de restriccións sanitarias. O Concello Insular é o que máis preocupa. Nunha semana, a vila pasou dos 2 casos activos aos 32 do día de hoxe. A situación aquí no noso término municipal está mal, estamos con 32 casos activos de coronavirus. A vida conta que o lunes pasado estábamos só con 2, nunha semana e pouco, incrementar 30 casos pois é gravísimo, é unha situación mala. Dende a vila son conscientes que o golpe máis duro será para a hostalería. O varapalo máis grande o leva, como sempre, durante toda esta pandemia o estuvo levando a hostalería, non? A hostalería pecha, ten que pechar dentro dos locais, pode manter a terraza, pero solo o 50% da súa ocupación, co cual os prexuicios, como podedes comprender ou se pode ver, son grandísimos. O Goberno local agradeceu a celeridade da Xunta para realizar un cribado na vila entre a poboación máis moza. As probas comezaron no día de hoxe e continuarán no día de mañá. Dende a illa piden a todos os citados que acudan ao cribado. A franxa de idade entre os 20 e os 39 anos, o chamamento que acuda a xente de que está chamada para este cribado, que tamén se convocan por SMS, que acudan todos, que acudan en masa, porque canto máis datos teñamos, canto máis amplia sea a mostra, máis decisións se poden tomar. Unha vez se coñezan todas as medidas publicadas no DOGA, o Goberno local pide á veciñanza que as cumpra para dar a volta á situación canto antes. O mensaxe de sempre, o que levamos tanto tempo dicindo, é que non nos relaxemos, que usemos as medidas de seguridade que están previstas, eso sí, para cada caso de nivel de restriccións, que non hai por que usar un maior que o recomendado, pero se usamos o recomendado en cada nivel, creo que podemos paliar todo isto. A Illa de Arousa é un dos municipios máis turísticos da comarca do Salnés. As restriccións chegarán nun momento clave para o sector, especialmente para os chiringuitos das praias cuxo tempo de traballo son os meses de verán.